Todos os días ves un rostro no espello, que non é o teu. Busca máis alá do maquillaxe. Encóntrate detrás dese ollo hinchado, das bolsas debaixo dos ollos. Encóntrate detrás desa mirada vacía, detrás das palabras hirintes que che dixo esa persoa que di que te ama. Pero en realidad, o que ama é o poder que ten sobre ti. As persoas que son tóxicas nunca admitirán o que son. E cando lles digas algo, victimizaránse e dirán mil cousas das que te culparás e te disculparás con el. Se te encontras nunha desas reaccións, vaite, antes de que o dano sea máis grande, antes de que o poder que ten esa persoa sobre ti non sexa precisamente pequeno.